Hoxe comezamos o programa visitando un dos establecementos máis lonxevos da Rúa dos Concheiros. Imos a coñecer o Tranquilo. Eu quero enterarme de por que a xente escolle vir a este sitio, que é o que ten o Tranquilo de especial. E para eso, Jesús, que do barrio de Concheiros é un histórico aquí do Tranquilo. Que pasa con este lugar? Es que de toda a vida, fai máis de 40 anos, a xente moi agradable, boas tapas, bo viño e nada, por eso estamos aquí. Esta taberna, aberta dende os anos 50, leva por nome o apodo do seu fundador e ten na súa orixe un elemento común a moitos negocios daqueles tempos, xa que os seus primeiros pasos están marcados polo debir dunha familia que deixou a aldea para vir a vivir a Santiago. Vos sodes un dos negocios máis históricos do barrio. Sí. De feito, somos os únicos que quedamos. O sea, o que é original, vamos. Porque estas casas fixo os meu avó. Entón, para sacar a miña nai da aldea, trouxo pa aquí. Aquí eu levo en esta casa 38 anos, que desde que me casei. Cambiou moito o tema do bar, A xente agora é moito máis educada, que a de antes tamén era moi boa, pero bueno, pasaba nun grande, que había aquí unhas peñas genial. O que pasa é que esa xente toda pues, falleceu, claro, a maioría. El sí que é daqui, el paraba aquí antes de nacer eu, Eso van aquí. Eu nací nesta casa, pero el xa paraba aquí. Unhas cabriquetes que son máis vellos do que Algunhas pinceladas históricas sobre este sitio están reflexadas nos cadros das paredes, que recollen momentos dunha época cada vez máis afastada no tempo. Aquí hubo moita historia, neste bar. Si, moita. Pasou moitísima xente por este bar. Aquí nas peñas que había. Tiña, mira, os concheiros sin arreglar. Esto eran os concheiros. Este é o bar, pero antigo. Que cando non había nin carretera. Pero se o Tranquilo segue a ser hoxe un punto de referencia imprescindible no barrio, é polo seu estilo de cociña caseira e, sobre todo, polos famosísimos callos dos sábados. Os callos fainos miña cuñada, porque ven de tradición de súa nai xa. Cando miña sogra cociñaba, era típico comer aquí os callos os jueves. Pasa que ahora eu puxo no sábado porque os jueves non suele haber moita xente. Esta parece unha cociña como moi familiar, moi da casa, sí, non? Claro, é da casa. Aquí facemos todo caseiro. Facemos unhas hamburguesas caseiras moi ricas e os chipirós deliciosos, e facemos unha zorza moi rica, un raxo, bueno, os callos, se os probastedes xa vistes como son. De todo o que facemos comemos nós. E como a nós nos gusta comer ben, o sea, que sepa a comida, pois para os clientes. Ata aquí xa percorrimos o pasado e o presente deste sitio, pero pregúntome eu cales serán os rostros futuros do camiñar do Tranquilo. Eu xa desde pequeniño viña aquí co meu avó, desde os 3-4 anos, prácticamente todas as semanas, 2 ou 3 veces pasaba por aquí, tomábamos algo. Era un clásico o meu avó aquí, entón. E os netos iguales, supoño que o día que os meus rapaces teñan fillos, será unha zona que non vamos a perder de visitar nunca. Dende que nací, vin xa por aquí, continuo vindo e espero poder seguir vindo tamén. E entón criácheste nun bar? Criáme no bar, sí, efectivamente, coas historias do bar, coa xente do bar, coa xente do barrio, e aquí sempre estive. E ti crees que aquí vai haber un relevo xeracional para manter o negocio cando vos xa non? Penso que non. Penso que xa se acabou. Porque as miñas fillas non queren saber nada do bar. O meu sobrinho, iden, entón acabouse. De as outros xa nada. Non, acabas. Ojalá non, pero acabas. Na zona de Belvís quedei con Juan Baranda para visitar o bar que resenta dende hai 15 anos. Regresamos á Rúa de San Pedro para coñecer o Esquina. Cando un entra no Esquina, enseguida percibe que está nunha cafetería acolledora e próxima, o que poderíamos chamar un negocio familiar dos de toda a vida. I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire.
I went down, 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 and the flames went higher, and it burns, burns, burns. Juan Baranda é o pai da idea, o artífice desta esquina da Rúa San Pedro. Un día colleseis, vou a montar aquí un negocio coa miña nai, e agora estás aquí e montaches unha cousa familiar, ti día a día estás aquí e podes traballar e ter a túa nai cerca. Traballamos xuntos, bueno, facemos o noso equipo daquela maneira, pero aí vamos, tirando para diante. Isto foi unha idea do teu fillo, que te arrastrou. Estabas noutro sitio e dixo, por que non nos facemos socios e agora pasas todo o tempo con ele aquí traballando. Como é isto de traballar tan en familia? Pois mira, é unha cousa moi boa, porque nos apoyamos un ao outro. Aunque discutamos un pouco, non pasa nada, pero apoyámonos moito. Quen foi o que decidiu como decorar este sitio? El. Estamos moi contentos porque a xente, sí, que dixeron que estaba moi ben, moi acolledor e moi ben a bar. Todo lo que hace Chicho lo hace con cariño, con pasión. Como ves, la decoración es toda cosa de él. Y le encanta todo y cada día nos sorprende pues con una cosa nueva, una lámpara nueva, una mesa nueva, unas sillas nuevas. Pues un local, podes chamar un ecobar, porque está todo montado como a decoración, con mobiliario de reciclaxe. Ademais da atmósfera afable e da decoración inspiradora, o gran logro do Esquina foi o de conseguir que os clientes falen deste local como da súa propia casa. Cada día contamos as cousas do día, do barrio, somos casi sempre os mismos. Bueno, realmente da xente que pasa cada día, que xente de paso, quedan aquí encantados cada día. E aparte, hai moi boas tapas, tostas, todo eso, e o café está moi rico. When hearts like ours meet. Vas a salir monísimo en la tele. Pues que la verdad es que es un trato muy agradable el que tienen, son muy amables, su sitio acogedor, el café es muy rico y entonces me compensa. Mariano Baranda é a terceira esquina deste triángulo familiar. Tires un pouco que está máis de portas para fora, máis pendiente da xente do barrio. Como é a túa labor aquí, Mariano? Levar cafés para aquí, levar para lá, ir aos recados. Non fago máis que eso. Paraste moito a charlar coa xente, o teu día tranquilo. A veces xa teñen que me vir buscar. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the... Pode que haxa lugares nos que abundan máis os peregrinos e que aquí se xa un bar un pouco máis de xente local ou isto é unha apreciación equivocada? Nos temos máis ben local, peregrinos moitos, pero non, porque como están deseosos de chegar á catedral, xa ven a torre, algún para, pero outros pasan de largo. Por suposto que aquí na esquina tamén paran peregrinos. Este é Clayton, from New Zealand, de Nueva Zelanda. How are you doing? How do you find this place? Yeah, this is a good place. Nice, right on the. It's on the map. It's where things meet. It's where things meet before you go into the old town. And so the Iglesia de San Pedro, perfect for meeting friends. Esquina ou a esquina? Non, esquina, de toda a vida é esquina. A primeira vez que eu intentei resolver esta dúbida por min mesmo fui a buscar o cartel e non é a primeira vez que me pasa nesta zona de Compostela que atopo un bar que non ten cartel na porta. Por que? Negueime desde o primer día en poñerllo, non sei por qué, porque nunca atopaba o cartel que me parecía adecuado. Pois foi pasando o tempo e a verdad que o bar chamase Esquina, pero bueno, pasou por moitos nombres. En breve o mellor aparece un carteliño por aí. Depende, hasta que eu teña a idea clara como queiro o cartel, non... Levas 15 anos dándolle voltas, macho. Costan, hai cosas que me costan. O Esquina fíxose popular na zona polas tostas e o café. Pero agora que chega o outono, teño que facervos unha recomendación. Se vides por aquí, non deixedes de achegarvos a barra para pedir a vosa culler con chocolate. The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet. When hearts like ours meet. Antes de seguir coa nosa ruta, imos a facer unha paradiña para repoñer forzas, dando boa conta deste chocolate tan orixinal. Oh, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down.
O límite norte do barrio de San Pedro é o punto exacto no que se sitúa esta casa, coñecida como a Casa de María. Á súa beira, marcando o final do casco histórico, atopamos o Bar Merlego. O Merlego é unha parada imprescindible para moitos veciños do barrio, que o consideran case como unha prolongación das súas propias casas. Pois a verdade é que empezou a ser o bar dos colegas cando estábamos no instituto e como é un punto moi céntrico para todos nós que vivimos ao redor, pois quedou xa o Merlego para sempre e xa vimos aquí sempre para reunirnos todos. Nós somos de Noia e vimos todos os venres a tomar aquí os viños. Eu xa fai varios anos que veño por aquí para estar con eles e somos asiduos do Merlego e de outros bares que hai por aquí pola zona da Rúa de San Pedro por os Concheiros. A nena criouse aquí, entendes? Baixar aquí é como baixar a outra estancia máis da casa, pola confianza, pola xente que nos conocemos todos. O que é o fin de semana, o viernes e o sábado, repítese a clientela, teñen o hábito de vir a tal hora, a tomar o viño, ou a caña, ou a tapa, e repítese, suélese repetir viernes e sábado. O resto da semana, pois xa varía bastante. Se o Merlego congrega a clientes tan diversos, é porque ofrece servizo de almorzo, menús ao mediodía e un ambiente ideal para viños e cañas na tarde-noite. O bizcocho ponse polos días da semana de 7 da mañá hasta 12, 12 e media, que é cando, digamos, podemos considerar que se acabaron os desayunos. A partir de aí xa empezamos cos menús, cambiamos o escenario, poñemos manteliños nas mesas e empezamos co menú do día. Despois, a tarde, así de cafeteo, máis tranquilocha, e pois a noite estamos nós con este ambiente que ves hoxe. Hoxe hai un poquinho máis de xente porque é viernes, menos que fai un ano por a crise, evidentemente, pero bueno, hai que cambiar o temporal como se poida. Dúas cousas que tamén axudaron a popularizar este lugar son a boa estima que os lugareños teñen polo seu dono Miguel e, sobre todo, a xenerosidade e a abundancia das súas tapas. Miguel xa sabe que nos ten que servir ben, que senón castigámolo, non? Entón, sí, Miguel moi ben, é un chaval que se enrolla moi ben. É un puntazo o tema das tapas no Merlego, sempre hai moita cantidade e é unha cousa que nos gusta. Falar do Merlego sen falar de fútbol suporía ofrecer un retrato incompleto deste sitio. Miguel é o presidente da peña Os Merlegos Celestes. Por eso, aínda que aquí ven todo tipo de xente, non é difícil atoparse con aficionados felices de estar nun bar que consideran un templo do celtismo. Devenir champion du monde de football. Devenir champion du monde de football. Cando se comparte esta afición así tan forte por un equipo, es moi fácil facerse amigos cando entras nun sitio como este. Sí, más los celtistas nos queremos, nos apoyamos y somos sufridores todos, ¿no? Co Celta, pero moi ben, sí, é moi fácil, é moi fácil. Las iniciales mías, Alberto Pita González, el equipo mío, y cuando nació un celtista, que soy yo en el 84. Pero toda a xente que está aquí, por exemplo, ten unha afición futbolística ou non é tan importante? No, a ver, quero que es un pouco o Merlego como o bar de todo Santiago, de todo Compostela, de toda Galicia, quen queira vir a vernos. Que pasa? Que desde fai 3 anos, desde que se creou a Peña Merlegos, pois somos a sede da Peña Merlegos. Bueno, eu non son de fútbol, pero eu, si teño que ser de algún equipo, son do Celta. Claro. Al final nos aficionamos todos, así, sin querer, somos celtarras. Para rematar esta reportaxe, imos a recordar unha peregrinación futbolística que tivo lugar o pasado mes de agosto. Unha morea de vigueses decidiron camiñar ata Santiago. A súa catedral particular non podía ser outra que o Bar Merlego. Boca derecha, tocaba la para Videla.
Rúa tras San Fiz de Solobio. Recordade ben o enderezo porque aquí atópase o Bar Embora. Durante todo o mes de agosto seguiu habendo iniciativas culturais de peso na nosa cidade. Un exemplo moi representativo deso é o festival feito a man que aconteceu en numerosos bares do casco histórico. Hoxe vamos a visitar o Embora e coñeceremos os rapaces da banda Magnifique. Aquí estamos co portavoz natural da banda, da Magnifique, que é Miguelón, da Coruña. Que tal estás? Moi ben, encantado de estar contigo. Sabes que o que puso os teus pesos é aquí na rúa tras San Fiz de Solobio, diante do Embora. Foi o festival feito a man. Que te parece esta iniciativa? Parece unha iniciativa estupenda. Tiña que haber máis iniciativas así. Grupos emerxentes, xente que está empezando, os artistas do país. Hai que darlle promoción. Estes festivales tiñan que estar sempre aí. Todo ano, a tope. No Embora son programadores profesionais e aportan á cidade un escenario con oferta variada de música e teatro durante todo o ano. O ambiente deste bar é reivindicado polos seus clientes como un valor imprescindible para tratar de facer de Compostela unha cidade de vanguarda cultural. É unha oportunidade de ter agora os concertos aquí en vivo, así que hai que aproveitalos. Isto é un luxo, falan de Barcelona, de Berlín, de Ámsterdam. Eu creo que unha calidade musical como esta, a precio cero, nos tempos que corren é un auténtico luxo. Non hai que marchar a ningunha gran metrópole para disfrutar desta calidade musical, a verdade. Genial, mucha gente, un ambiente maravilloso y ojalá se hagan eventos así siempre. Oxalá houbera máis iniciativas como esta se poderan levar a cabo e se apoyaran. Bueno, Coralí, me encantaría saber cuál es tu valoración musical como artista, como cantante, de los espectáculos que estamos viendo estos días en Santiago. Pues espectacular, o sea, hay un nivelazo. Hay muy buenos artistas, muy buenas propuestas, cosas muy innovadoras. Nun ambiente tan inspirador, non é nada extraño que entre birra e birra xurdan expresións artísticas espontáneas nas mesas do bar. Ademais de todo o que acabades de ver, o Embora está a vivir actualmente unha das etapas máis emocionantes da súa historia, pois este ano, na súa planta de arriba, estreou segunda tempada A Regadeira de Adela, o primeiro microteatro por cartos de Santiago. Entonces, la alcoba de Adela, como podéis ver, es una de las salas. Hay gente que está trabajando por aquí está el salón de Adela, que es este, que es la sala grande. Ahí está, bueno, un poco revuelto, que se está preparando cosas para hoy por la noche. Esto de aquí es el roupeiro. Vas a verlo reconociendo ahí con esas cadenas. Y tenemos una cuarta sala alternativa que a veces, y solo para los más atrevidos, también se hace de teatro aquí en el bar. Lo que tiene, sala de teatro y es baño también, las dos cosas. Pues muchas gracias, esto ha sido A Regadeira de Adela, os esperamos. Con todo, o que nunca vai a faltar se vides por aquí, vai a ser unha oferta enorme de cervexas e un servizo exquisito de coctelería. Your own personal Jesus. Bueno, veces, y de todos estos tragos, ¿cuál es el que más pide la gente?
Hombre, el margarita sale bastante, el mojito menos, y hay gente que viene específicamente a tomar el Bloody Mary aquí, la verdad. Esto me han dicho que es ideal para la resaca. El Bloody Mary es muy bueno para la resaca, sí, la verdad es que sí. Asienta el estómago y te deja ahí, ya te coge el puntito para volver a empezar otra vez. Hoxe despedimos o programa tomando un trago con Vences, que ademais de ser unha das caras máis visibles do local, é un auténtico experto preparando o Bloody Mary. For you to say the first word, so you're waiting and waiting, and the only reason that you came to what you're scared for. Well, don't you always do the same? It's what you're there for, don't you know the lights are flashing down in here tonight, and so my exchange. Ata aquí o programa de hoxe. Agardo que disfrutarades da ruta tanto como eu, pero non marchedes aínda porque agora deixo vos coa senda de concertos da Asociación Cultural Cidade Bella e coa sección Quintana, onde poderemos disfrutar dun vídeo de Nasla Xami producido por Mírame Mira. Compostela, somos la Baking Blues Band, el blues más auténtico y menos turístico que te puedas encontrar. Todos los jueves aquí en Fraggle Rock a partir de las 10 de la noche. Nos vemos. Leo Nash, Pablo Nash y Carlos Nash los invitamos todos los viernes a las 23 horas aquí en Momo, en Arrúa, en el medio de la Rúa, música en directo, la mejor para las noches de los viernes. Chao. No podéis faltar. Eso. Osaka Monorail, que é a primeira vez que na Capitol toca unha banda de Xapón. Bueno, ese mesmo día está Lefty Souls Connection e Niño y Pistola. Desde aquí vejo um caminho que não sei aonde vai, pelo mesmo que não sei que será poder andar, caminho, caminho branco, não sei para onde vas, mas cada vez que te vejo quisiera poderte andar, que eu penso, não sei por